Ribeiro. Javi Fernández. David Castro. Adrián López. O noso traballo é como axudar no medio natural acuático e terrestre. Como axudar no medio natural acuático? Para axudar no medio natural acuático é que intentar non levar bolsas dos supermercados, porque se os levais á praia non se descompón. Se queda ali ata que alguén está poñendo moitas vidas en xogo, como a da tartaruga mariño. Que xa for que xa for plástico tamén podemos vidas en xogo. Para todos, Javi, por favor, en silencio, o sea, en alto e a todos. Cando podemos vidas en xogo, cando os barcos petróleo deixan moito petróleo e tamén deixan o petróleo do barco para non pagar. A vida amarilla que prende a cadea alimenticia dos océanos e mantén o balance da vida, o que permite que non se extingan as especies. Foca monje de Mediterráneo, de acordo al World Wildlife Fund. É un dos 6 mamíferos máis ameazados del mundo, propio das costas de Portugal hasta Senegal. Actual só sobreviven 500 especies debido á destrucción do seu hábitat, contaminación e caza. Outras especies de foca o destino similar grazas ao derretimento do xeo en os polos. Baixo eu. Veña. A comida mariña máis popular do mundo está en perigo. Para sobrevivir, o peixe require das augas limpas. E mentres a situación se agravie, su supervivencia tamén a fará. Sobre a pesca, a contaminación e o aquecemento global afectarán na súa vida, sino a forma da vida muchas comunidades e no mundo. Nutria mariño. O denso pelaxe das nutrias lles permite sobrevivir as temperaturas extremas, o cal tamén foi o principal atractivo para os cazadores a principios do século XX. O mercadeiro de pel provocou a caída de súa poboación de 1 millón ou menos de 2000 en el pasado, a pesar de su eventual recuperación con alrededor de 3000 uvagos de California. Actualmente la especie permanece en perigo el derrame de petróleo, a pérdida de su hábitat, que se enrede coas redes pesqueras e a súa eliminación debido ao consumo de mariscos son algúns dos motivos da súa diminución. Atún azul. A Comisión Internacional por la Conservación del Atún Atlántico, ICCAT, estima que queden uns 25.000 atún marcho no mar. A pesca excesiva del pez máis consumido no mundo é a responsable do seu inminente desaparición. Mira que é algo que comemos moi frecuentemente, o atún, o bonito, non? Sí. Verdade? Pois fixadevos ben, está en perigo de extinción, Veña, tiburón branco. Veña, quen vai? Tiburón blanco, sí. El máis aterrador de los habitantes del mar. Agora está en perigo. Aunque non existe un estimado absoluto, los investigadores creen que sus números van a la baja y los humanos son su máxima amenaza, pues los cazan por sus colmillos y su carne. Vale, como axudar, veña? Non queda bonito. A ver. A vaquita marina. Vaquita marina, veña. Que bonito, meu Deus. Veña, quen vai? Este pequeño es uno de los mamíferos en mayor peligro, con menos de 600 especies en el Golfo de California. Las afecta la contaminación de su hábitat y las redes de pesca. A menudo mueren
totalmente durante esta actividade. O oso da remedio terrestre. Hai moitos animais en perigo de extinción, terrestres por a caza, da contaminación, etc. Como o lince ibérico, o oso panda, por a caza ilegal que teñen que estar protegidas. Fin.